hoxe a Tunea o meu Cuba Libre, amigos. Hoxe en Tunea o meu Cuba Libre temos a Quique, outra vez, como sempre, o noso barman de confianza. Que vamos facer hoxe, Quique? Unha piña colada. Vamos facer unha piña colada, sí, un producto exótico, amigo, en Tunea o meu Cuba Libre, piña colada. Que lle vamos a botar a esta piña colada, Quique? Empecemos co ron. Vamos a botar un pouco de ron blanco, non, Quique? O que queiras. Ron blanco, ben sabes, amigo, podes botar ron blanco ou ron negro. Do blanco non me espanto. Procedemos ahora como piña colada leva coco e piña. Vamos a botar cun zumo que leva os dous e listo. un zumo de coco e piña, amigo. Sí, esto é exotismo en MTV Tunea o meu Cuba Libre. Que lle vamos a botar logo desto? Nada máis, así xa. Nada máis, amigos, fácil, sinxelo e para toda a familia. Aquí vemos con que salero menea cocteleira. Sí, señor, esto é facer un Cuba Libre. Sí, señor, mirade con que estilo. Agora mesmo vamos a proceder a probarlo, amigos. Sí, en MTV Tunea o meu Cuba Libre en copa de martini, unha piña colada. Moitas gracias, Quique. Joder, Quique, está boísimo, tío. Temos que facelo máis veces. Vémonos no próximo programa en MTV Tunea o meu Cuba Libre.